A Cambados non lle convence o anteproxecto de explotación do Servizo Público de Transporte de Viaxeiros. O goberno local vén de presentar diversas alegacións contrarias a este borrador que forma parte do Plan de Transporte Público de Galicia. Dende o Concello entenden que de novo tanto a localidade como o resto da comarca do Salnés quedan descolgados. Entendemos que debe haber uns servicios con máis frecuencias horarias e, digamos, tamén que atenda esa demanda, non, relativa a cobertura de centros hospitalarios, campus universitarios, conexións con aeroportos, etc. Precisamente a conexión de Cambados coas grandes cidades é un dos puntos que máis preocupa o Executivo local. Reclaman un mellor enlace tanto con Pontevedra como con Santiago e A Coruña. O que demandamos é unha liña express, que non significa que sexa directa, sino simplemente que teña menos paradas, non, para que polo menos en determinadas frecuencias horarias se pode ir a Pontevedra, pois, digamos, nun tempo razoable, igual que con Santiago. O tenente de alcalde cree que algunhas das propostas que contemple ese anteproxecto son un esperpento. Hai unha liña contemplada a Coruña, non, a liña O Grove a Coruña, tardaría máis de 3 horas e 40 minutos, estamos falando de case que 4 horas, non? A este ritmo vai chegar, casi imos chegar antes a Madrid, porque estamos moi empeñados en chegar moi pronto a Madrid, pero as conexións aquí, non, en Galicia, pois cada vez son peores. E esa liña do Grove a Coruña, vemos que non ten volta. O goberno local recoñece non ser moi optimista en canto a resposta por parte da Xunta a estas alegacións, nin que así todo a súa obriga a defender un transporte público para Cambados acorde coas necesidades do século XXI.